Os Estados Unidos e Israel atacan Irán. Son imaxes intres despois dos primeiros bombardeos na capital. Morreron varios altos da Garda Revolucionaria, pero os principais obxectivos eran o líder supremo dos Ayatolá e o presidente da República Islámica. Mentres Irán contraataca, os Ayatolá bombardearon varias bases estadounidenses. Hai polo menos un ferido na cidade israelí de Haifa e as sirenas non deixan de soar en Jerusalén, coas persoas correndo e buscando tamén refugio. Saúdos, que tal? Boas tardes. En breves estaremos en Israel, onde se agarda que continúen os bombardeos, tamén no país persa. En esta escalada de violencia, a Unión Europea asegura que o réxime iraniano supón unha grave ameaza para a seguridade mundial. A través das redes sociais lembra o apoio do réxime a grupos terroristas, os milleiros de mortes que ten as súas costas e as sancións impostas pola Unión dende España. Pedro Sánchez rexeita a acción militar. Donald Trump afirma que está defendendo o pobo estadounidense e pide aos iranianos que tomen o control do seu goberno. Posible crime machista en el puerto de Santa María, en Cádiz. Un home foi detido por supostamente matar a muller de 44 anos. De ser confirmada, este crime machista sería a 11ª muller asesinada no que vai de ano pola súa parella ou exparella. E aquí en Galicia os bombeiros levan horas loitando contra este incendio declarado de madrugada nunha cerería de Negreira. O material do interior da nave dificultou os traballos de extinción. O lume facía perigar as construcións lindeiras. Xa conseguiron controlalo. E se son amantes do queixo, saiban que hoxe en Arzúa están a celebrar a festa deste produto lácteo por excelencia. Un destino gastronómico irresistible, sobre todo destas horas. Con degustacións e concertos gratuitos, nos minutos, por suposto, imos estar ali. Ben, xa llo contábamos en titulares, os Estados Unidos e Israel atacan Irán. Si, é unha ofensiva aérea para acabar co réxime dos ayatolás. Tel Aviv, María Rodríguez. Si, eran as 8 da mañá cando soaron as sirenas sobre Israel advertindo de ataques contra Irán e aconsellando a poboación que buscase refuxio por temor dun contraataque. Tras registrarse varias explosións en territorio iraniano, unha delas sobre o Palacio Presidencial, anunciouse que está en marcha a Operación Rusido do León. En Israel impactaron 2 misiles, un no norte, nos altos do Golán, e noutro no sur, máis concretamente en Beersheba, aínda que non se informaron de vítimas neste momento. Varios misiles tamén sobrevoaron Tel Aviv, pero foron interceptados. Ao mesmo tempo, Irán atacou 5 países do Oriente Medio, principalmente bases militares estadounidenses, e os yemenís anunciaron que van participar como aislados. Nun discurso televisado, Netanyahu agradeceu a Trump esta axuda para eliminar, como dixo, a ameaza existencial que representa o réxime terrorista de Irán, que durante 47 anos gritou morte a ambos países. O primeiro ministro dixo que se crearán as condicións para que o valente pobo iraniano tome o seu destino nas súas propias mans e se libere do xugo da tiranía para crear un Irán libre e pacífico. Teherán, a capital iraniana, amanecía hoxe con avisos de emerxencia que preludiaban o ataque israelí con pleno apoio dos Estados Unidos. A potencia dos bombardeos desde as 7 da mañá hora galega queda en evidencia nestas imaxes. Un dos primeiros obxectivos centrábase nesta área, ao sur da capital, onde se sitúan varios ministerios iranianos. Pouco despois trascendía que outra das prioridades, segundo admitiu Israel, estaba en acabar coa vida do líder supremo de Irán, Ali Khamenei, e do presidente do país, Masoud Pezeshkian. Iso indica que non estamos ante un simple ataque selectivo e parcial contra obxectivos militares, senón ante outra dimensión, unha confrontación absoluta co réxime dos ayatolás. Desde a televisión estatal iraniana comunicábase que o presidente está a salvo, despois de que durante unha media hora se temera pola súa vida. Ademais dos principais dirixentes e de instalacións militares, os ataques destas aeronaves estadounidenses tamén van dirixidos contra os enormes almacéns de mísiles e as lanzadeiras destes proxectís que posúe o réxime persa. Tanto Donald Trump como o israelí Netanyahu expresan claramente que o obxectivo final é o cambio do réxime teocrático dos ayatolás e apelan a que os iranianos se mobilicen. É a vosa oportunidade. Tomade o destino nas vosas mans, sinalaba Netanyahu nun chamamento ao pobo de Irán para concluir en inglés:
que a axuda xa chegou. Help has arrived. O goberno iraniano reaccionaba anunciando unha resposta contundente. Ao longo da mañá agromaban as novas de ataques contra bases militares estadounidenses en Qatar, Emiratos Árabes, Bahrein, Xordania e Kuwait. A Garda Revolucionaria confirmaba o lanzamento de mísiles e drons contra Israel. Neste hospital de Tel Aviv todo está preparado para afrontar situacións de emerxencia. En definitiva, estamos ante unha guerra que ameaza con converterse nun conflito regional de alcance. A todo isto, os civis iranianos viven horas convulsas, sobre todo en Teherán. As ringleiras de vehículos sucedíanse durante toda a mañá nas principais rúas e avenidas. Son milleiros os que tentan fuxir dun inferno que non se sabe canto durará. Despois do ataque nunha comparecencia dende Florida, o presidente Trump afirmou que o obxectivo da intervención é rematar coa ameaza nuclear que supón Irán. Ten máis datos, Rosa Conde. Este réxime terrorista nunca pode ter unha arma nuclear. Son as palabras que máis repite Trump no vídeo que ás 2:30 da madrugada subiu á súa rede social desde aquí, desde Mar-a-Lago, unha mensaxe directa e combativa de 8 minutos onde Trump reitera que Irán é o principal patrocinador do terrorismo mundial. Advirte, imos destruir os seus misiles e arrasar a súa industria misilística ata os cimentos. E engade, imos aniquilar a súa armada. Recoñece posibles baixas estadounidenses nesta misión nobre e chama ao pobo iraniano a quedarse na casa e ao final a tomar o control do seu goberno. Esta será probablemente a súa única oportunidade durante xeracións. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime, a vicious group of very hard, terrible people. Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout the world. Trump xa dixo claramente que un dos obxectivos deste ataque é acabar co réxime dos ayatolás, comandado por Ali Khamenei, por certo, en paradoiro descoñecido dende os ataques. O réxime islamista está pasando por unha crise sen precedentes nos seus 47 anos de historia. Máis de 4 décadas nas que os ayatolás gobernaron o país con man de ferro, reprendendo duramente calquera voz opositora e sumindo o país nunha crise económica. Crise que levou a unha serie de protestas dende finais do ano pasado duramente castigadas polo goberno. O propio réxime admitiu máis de 3.000 mortes durante as protestas, cifra que dende a ONU aumentaron a 5.000, ademais de milleiros de persoas detidas arbitrariamente. A confirmación da ofensiva xerou reaccións inmediatas na comunidade internacional. Dende a Unión Europea evitaron condenar o ataque e consideran a situación perigosa para a seguridade global. Pola contra, Pedro Sánchez rexeitou a acción militar e pide unha desescalada e que se respete o dereito internacional. A alta representante para Asuntos Exteriores da Unión Europea, Kaja Kallas, cualificou a situación de perigosa. Kallas afirmou que os programas nucleares do réxime iraniano e o apoio a grupos terroristas son unha grave ameaza para a seguridade internacional e lembrou que a ONU xa impuxera severas sancións a Irán e que van seguir buscando unha solución pola vía diplomática. Unha aposta polo diálogo que tamén defende a presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, que tamén asegurou que se van tomar todas as medidas necesarias para garantir a seguridade dos cidadáns europeos na rexión. Aquí en España, o presidente do goberno condena a intervención militar en Irán, pero tamén as accións do réxime iraniano. Sánchez asegura que non se pode permitir outra guerra devastadora en Oriente Medio, polo que pide a desescalada inmediata e o respeto ao dereito internacional. O goberno ruso condenou a ofensiva cualificándoa de acto planeado e non provocado da agresión armada contra un Estado soberano con graves consecuencias para a estabilidade na zona. Outros países, como Australia, manifestaron seu apoio ás medidas adoptadas, din, para frear o desenvolvemento nuclear iraniano. En Bolivia, unha vintena de persoas morreron no accidente dun avión militar que transportaba diñeiro do Banco Central. A nave invadiu unha avenida e arrasou con varios vehículos tras aterrar no aeroporto del Alto, a segunda cidade máis poboada do país. A policía empregou gases lacrimóxenos para dispersar as persoas que se achegaron, entorpecendo os labores de rescate e mesmo enfrontándose aos axentes para recoller billetes, segundo as autoridades, un papel moeda aínda sen valor legal.
As autoridades cubanas informaron de que a embarcación estadounidense interceptada esta semana en augas da illa levaban 14 fusís de asalto e 13.000 balas. Representantes do Ministerio do Interior mostraron o arsenal nun programa especial na televisión estatal. O xefe de Gardafronteiras asegurou que de non actuar como fixeron, os mortos se producirían na parte cubana. A lancha ia tripulada por 10 cubanos residentes nos Estados Unidos, 4 morreron e os outros 6 quedaron feridos. De volta en Galicia, o presidente da Xunta vai se reunir o martes en Bruxelas co comisario de Agricultura. Nese encontro con Christoph Hansen, Alfonso Rueda defenderá que se manteñan os fondos da política agraria común e que se protexan os produtos do agro galegos ante a entrada en vigor do acordo da Unión Europea con Mercosur. Isto lle imos transmitir de primeira man, en primeira persoa, e agradezo moito a oportunidade e espero que esta visita, que non é moi normal, non é moi frecuente que un comisario reciba, e máis en vísperas destas decisións tan importantes, a un presidente autonómico, vai no facer con Galicia, é unha mostra de importancia que dá a nosa comunidade autónoma e intentaremos aproveitar a oportunidade. Ana Pontón cumpre hoxe 10 anos a fronte do BNG. A nacionalista, que é deputada no Parlamento dende hai 22 anos, fai unha valoración positiva da súa xestión nesta década a fronte do bloque. Tiña ao meu redor un equipo de persoas moi capaces, non, con ideas claras para poder enfrentar o futuro, e todo isto pois fixo que naquel momento dixera así, hai que dar un paso adiante. Foi unha década prodixiosa, porque o certo é que pasamos de ter unha organización que moitos decían que estaba finiquitada, que é certo que estuvo nun momento moi crítico, a situarnos como a segunda forza política. En España, a actualidade política pasa pola campaña electoral en Castela e León, que comezou onte e que xa está a levar á comunidade os líderes políticos. Un deles, o presidente popular, que estivo arroupando o candidato da formación, Alfonso Fernández Mañueco. Feijóo aproveitou o seu mitin para celebrar que finalmente esta semana se aprobara a revalorización das pensións e non o resto da coñecida como Lei do Escudo Social e que se fixera grazas aos votos dos populares. Querían que pareciese que a los mayores había que darles a elegir entre que les suba la pensión y que no les ocupen la casa. Y por supuesto, eso era una mentira. Como siempre, el gobierno mintió, como siempre, el Partido Popular cumplió, que se inventen las mentiras y las cortinas de humo que quieran. Abrimos páxina de sucesos. A Policía Nacional detivo un home en relación coa morte da súa parella en el puerto de Santa María, en Cádiz. O 112 recibiu un aviso para atender a muller de 44 anos no seu domicilio e cando chegaron os sanitarios só puideron confirmar o seu falecemento. De momento, todas as hipóteses están abertas pendentes do que determina a autopsia. De se confirmar que foi un crime machista, sería a 11ª muller asasinada pola súa parella ou exparella este ano. Aparatoso incendio nunha ceraría en Negreira. Comezou a arder de madrugada, por sorte, só afectou a fábrica. A gran cantidade de parafina na nave provocou unha densa fumareda. Os bombeiros conseguiron controlalo. Demetrio Morenza. Sí, non sen traballo, 10 horas estiveron os equipos de bombeiros baileirando camións cisternas de auga para intentar controlar este incendio que se iniciaba contra as 4:30 da madrugada nesta fábrica de Candeas aquí no concello de Negreira. Un lume que xa quedou completamente extinguido. Agora os efectivos de bombeiros que se desplazaron ata aquí, tanto de Santa Comba, de Brión como de C, xa se retiran para repostar e logo pola tarde a última hora visitarán tamén esta zona e manterán vixilancia para evitar que en calquera momento se pueda reactivar un lume que, como decíamos, destrozou completamente esta fábrica, eso sí, sin ningún dano persoal. O inferno desatouse sobre as 4 da madrugada nunha ceraría de Negreira na parroquia de Bugallido. Por causas descoñecidas, a nave onde se fabrican candeas comezou a arder violentamente. No interior había produtos altamente inflamables como parafina e plásticos de complicada extinción. Causou incendio neste caso nunha cerería, nunha fábrica de velas e eso, e por tanto, bueno, o material todo que había acopiado eso é o que digamos, causa máis impacto cando se ve a columna de lume, de fume que hai agora mesmo. A violencia das lapas obrigou a activar un amplo dispositivo antiincendio no que participan os bombeiros de Santa Comba e C, así como os de Brión, que tiveron que empregarse a fondo con escuma e auga para evitar que o lume afectara unha granxa lindeira con animais e unha vivenda. O importante era a espuma, cubrir todo de espuma e evitar a reinición do lume.
Si, aislar, foi un ataque, intentamos aislalo para non propagalo. A mesta fumareda que ocasionou o incendio provocou a preocupación de moitos veciños. Tanto dende a Consellería de Medio Ambiente como dende o Concello de Negreira estáse a vixilar a evolución do lume, que está controlado pero permanece activo. Que poden estar tranquilos que a situación está controlada e non hai perigo de ningún tipo para o resto da veciñanza ni nada. Non houbo danos persoais, aínda que os materiais son moi cuantiosos, pois as lapas destruíron a nave por completo e un vehículo que había no interior. Os medios de extinción continúan traballando no punto e estase a investigar a orixe do lume. Dúas persoas foron trasladadas ao hospital con síntomas de intoxicación por fume tras o incendio declarado nunha vivenda de Cambados. O 112 recibiu de madrugada o aviso de que ardía unha casa na zona de Castrelo. O lume causou danos nun dos cuartos da casa, pero todo o inmoble quedou afectado polo fume. Segundo os bombeiros, os servizos sanitarios trasladaron ao hospital a dúas persoas con síntomas de intoxicación por fume. Ademais, unha delas tiña queimaduras nas mans, xa que intentou ela mesma apagar o lume. A policía considera que o presunto xihadista detido esta semana en Ribadumia supuña un alto risco para a seguridade nacional. Segundo explica, o home que ingresou onte en prisión levaba tempo consumindo documentación orientada ao adestramento na comisión de atentados. O individuo, acusado tamén de adoutrinar terceiros a favor do Daesh nas redes, manifestara o seu desexo de viaxar á zona de dominio da organización terrorista para combater nas súas filas. Veciños cortan a Estrada Nacional 120 para reclamar o seu arranxo urxente. É a principal vía de comunicación dos concellos do sur de Lugo. Cada día usan a máis de 15.000 vehículos. A sucesión de fochancas e as súas dimensións converterán nunha trampa para os conductores. A cita era no campo da Cabanela en Sober. Aquí foron xuntándose co obxectivo de ser escoitados. En xogo está a súa seguridade. Son os veciños que a diario circulan pola Nacional 120. Con fochancas, está de fundimentos, necesita unha reparación inmediata xa. Durante case media hora cortaron o tráfico neste punto onde xa é visible o estado desta estrada que comunica todo o sur da provincia de Lugo e a comarca de Valdeorras. Non sei como fan as cousas agora, e non é un tramo en concreto, é que é toda a Nacional 120. Vou reivindicar desde Ourense, desde Ponferrada a Ourense. Hai reventóns de rodas a diario, saídas de vía, conducir pola estrada convértese nunha verdadeira carreira de obstáculos. Ás 11 da noite pincharon ali naqueles baches que teñen 40 centímetros de profundidade. Super profundos e aparte largos, como metas unha roda posiblemente ou rebentes a roda hasta te podes ir fora da carretera e ter un accidente grave. Claro, non hai mantenimiento e van a máis os buratos. A demanda é de veciños e alcaldes dun lado a outro da estrada. A verdade é que é unha vergonza e que nos teñamos que xogar a vida porque a xente que estamos no rural precisamos de mobilidade para ir ao médico, ir ás compras en cualquier sitio. Nos en San Xoán de Río, a nosa nacional máis preto é a Nacional 120. Pero hai que ter en conta, estamos con esa declaración para Patrimonio Mundial de Ribeira Sacra, que posiblemente sexa unha realidade no mes de xullo. A urxencia da súa reparación xa se levou ao Congreso en varias ocasións. Non podemos seguir así. Son anos e anos de abandono que hai que paralo xa. Cada día usan esta vía máis de 15.000 vehículos. Continuamos falando de estradas, neste caso dos sinistros que se produciron no último ano con animais salvaxes. As cifras non deixan de medrar, multiplícanse dende a última década e foron 6.000 os accidentes no 2025. Para que se faga unha idea, isto supoñen 17 accidentes atropelos ao día. Aquí hai un animal que destaca sobre todo e moito por riba do resto, é o xabaril, que concentra o 70%, 7 de cada 10 deses atropelos. A meirande parte destes sinistros prodúcense, xa ben, entre os meses de outubro e xaneiro. Son os meses negros, faise de noite antes e hai menor visibilidade nas estradas. A Garda Civil advirte de que estas cifras á alza obrigan a ter operativos máis amplos. Segundo a Consellería de Medio Ambiente, en Galicia hai uns 82.000 xabaríns, o que nos sitúa como unha das áreas de maior densidade de Europa. É a segunda comunidade en número de accidentes por colisión con estes animais, e as medidas que se están adoptando para reducir a sinistralidade céntranse nos avisos para que os condutores baixen a velocidade en zonas habituais de paso. Utilizando cartelería e señalización mediante iluminación LED ou cartelería de forte impacto visual,
se están adoptando medidas incluso sobre a propia información do conductor a través do vehículo. A propia DGT está implantando este tipo de avisos nos propios navegadores dos coches. A propia colisión cos animais pode derivar nun sinistro grave, pero a DGT advirte dos riscos que pode ter tratar de esquivalos. Procurar non efectuar maniobras bruscas, nin pegar volantazos, se hai que atropellar o animal, pois sempre será mellor que intentar facer unha maniobra errónea que provoque ou un volco ou incluso unha salida de vía. Os vehículos da DGT e tamén algúns particulares incorporan un dispositivo que emite ultrasons para espantar estes animais. Uns avisadores acústicos de fácil adquisición no mercado, de pouco custe, que sin ter acreditada unha eficacia ao 100%, evidentemente se venden como tales para tratar de reducir ese tipo de sinistros. As estradas que máis colisións rexistraron foron a U525 e a Nacional 525 nas proximidades de Ourense. A fin de semana complícase para os usuarios do tren. A liña ferroviaria entre Ourense e Vigo permanecerá cortada totalmente ata este luns. Un parón obrigado por obras de modernización da Adif que afecta de cheo os trens de media distancia e tamén o Albia. Renfe xa activou un plan alternativo por estrada para trasladar os pasaxeiros en autobús, mentres os técnicos traballan a contrarreloxo para restablecer o servizo na madrugada do luns. Protesta esta mañá en Santiago e na Coruña para pedir máis recursos nos centros educativos. A Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público e as AMPAs manifestáronse contra a situación de infrafinanciamento, a falta de recursos humanos e deficiencias nas infraestructuras e atención á diversidade, así como a necesidade dunha planificación real e recursos suficientes que garantan unha escola pública de calidade. Os socialistas galegos e o BNG tamén apoiaron estas marchas. Moi difícil o acceso á vivenda, si os alugueiros están carísimos, pero o prezo de compra-venta tamén nos últimos anos aumentou de forma exponencial. Prefiro comprar, quizáis, porque ao final, en vez de pagar un alugueiro, pois prefiro meter os cartos nunha hipoteca e ter unha casa propia. Adquirir unha vivienda propia porque obviamente compensa respecto a los precios del alquiler actual. Non lles falta razón porque o prezo medio do alugueiro sitúase xa por riba dos 1.100 euros. Unha auténtica tolemia porque é a cifra do salario mínimo. Por iso moitos optan por invertir eses cartos nalgo propio. E que a diferenza entre alugar e mercar é moi ampla, de case 400 euros. O custo medio dunha hipoteca non chega aos 800. Con todo, o acceso á vivenda segue sendo prohibitivo para moitos. Na maioría de cidades e municipios, os prezos dos alugueiros seguen disparados. Alugar un piso é un 50% máis caro que hai 5 anos. Por iso, cada vez máis persoas se decantan por mercar unha vivenda e hipotecarse. Sobre todo nas grandes cidades ainda notas máis as diferencias esas, non? Que pasa, prácticamente non encontras nada casi por menos de 1.000 e pico euros, cando unha hipoteca media, ahora casi nas grandes cidades ao mellor non che andan por debaixo dos 200.000, pero andas aí sobre 700 euros. Estamos vendo que aumentaron un 40% as hipotecas este ano nesta zona. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, o número de hipotecas para a compra de vivenda aumentou o ano pasado case un 18%. É unha cifra récord en 16 anos. Tamén ascendeu a cuantía. O importe medio foi de algo máis de 160.000 euros, a cifra máis alta desde que hai rexistros. Hai sobre todo xente de mediana edad que ten que ter como mínimo pois eso, ese 20-30% que se lle piden de aforros para poder comprar. E claro, evidentemente, pois, sopesando os números do que costa un alquiler ou que costa unha hipoteca, pois a xente estáse decantando máis pola compra. Entran na nosa oficina e entran coa intención de alquilar e ao final pois compran, porque botan números e compran. Segundo os profesionais do sector, a baixada dos tipos de interese inflúe na decisión de mercar unha vivenda. De feito, xa é case 400 euros máis barato pagar unha hipoteca que un mes de alugueiro. Atraer médicos aos centros de saúde do rural é un dos retos do sistema sanitario na actualidade. Para abordalos, profesionais propoñen incentivos non só económicos, senón tamén profesionais e de conciliación. Este é un dos aspectos que se abordaron nas primeiras xornadas españolas de medicina rural celebradas en Ribadavia.
Calcúlase que en toda España hai entre 11 e 15.000 médicos que prestan servizo no rural, pero máis de 4.000 xubilaránse nos próximos anos. Falta relevo nunha actividade indispensable para combater o despoboamento. Esa es medicina que ha mantenido todos estos pueblos durante 40 años, ¿no? Y que ha garantizado esa longevidad. Muchos hablan que la longevidad depende mucho inclusive de la genética, pero yo diría que la longevidad se ha dado en estos pueblos es porque siempre ha tenido de la mano un médico rural que lo ha cuidado siempre. Os incentivos son, segundo os profesionais, a clave para atraer médicos aos centros de saúde do rural, facer atractiva a opción para os máis novos. Permitir la información y la investigación en esos campos, yo creo que es esencial, sobre todo para que la gente joven pueda ir ahí. Sin duda, la parte personal es básica. O sea, si tú ofreces un proyecto en el que tú al profesional no solo le das un contrato, le das un proyecto con su parte personal, su conciliación. A formación continua dos profesionais no rural, o impacto das novas tecnoloxías na prestación do servizo ou a investigación son algúns dos aspectos que abordaron nestas primeiras xornadas de medicina rural, das que sairá un catálogo con propostas de mellora. Más allá de la queja, más allá de ver qué retos y qué debilidades tenía el mundo rural, poner en valor la oportunidad que nos ofrece la medicina rural para una nueva época dentro de la medicina, no solamente de atención primaria, sino de nuestro sistema sanitario. 200 profesionais de toda España chegáronse ata Ribadavia para participar nestas xornadas e outros tantos fano a través de internet. Pois continuamos falando de internet, porque as redes sociais, especialmente TikTok e Instagram, convertiron algo tan asociado á primeira infancia como son os chupetes, nunha tendencia viral para adultos. Para que se utilizan? Pois a maioría das veces para reducir o estrés e a ansiedade. A moda procede de China e está a abrirse mercado no noso país, male as advertencias dos odontólogos que alertan de posibles riscos para a nosa saúde bucodental. No, porque es para los bebés. Para mí es para los bebés, es para los niños, ellos sí lo necesitan realmente, que no tienen a su madre al pie o algo así, pero para adultos no. Me parece todo muy desproporcionado, no le veo ni el más mínimo sentido, yo qué quieres que te diga. Igual eso, sabes, una moda pasaxeira e xa está, porque, a ver, se aplicamos un pouco de lógica, non hai moito máis que dicir sobre iso, non? Miles de usuarios exhiben nas redes sociais versións extra grandes e personalizadas dos chupetes infantís. O produto é un éxito de vendas en China e empeza a ser tendencia en Europa. ¡Chupi! Parece surrealista, xa non sabemos que facer para estar de moda e modas absurdas, ademais. Quen defenden os chupetes para persoas adultas atribúenlles beneficios físicos e mentais. Aseguran que proporcionan unha sensación instantánea de calma e seguridade. Se supone que crecemos y avanzamos, no que crecemos y aceptamos cosas que no deberían o retrocedamos como sociedad. Utilízano para aliviar o estrés e a ansiedade, para dormir mellor ou mesmo como apoio para deixar de fumar. Un pouco aleatorio e ridículo, non sei. Creo que hai outras cosas para eso, non? Reláxame. Recórdame a miña infancia, cando meu pai me mollaba o chupete en caña de ervas para que parase de chorar. Pero os profesionais da saúde advirten que o uso adulto do chupete non é unha extravagancia inocua. Sobre la articulación hay una sobrecarga, es como si tuviéramos un bruxismo continuado. Después lo que se van a producir es roturas del esmalte y de los molares y de los dientes. Y por último, yo creo que también importante, estamos continuamente tragando la saliva y aunque la saliva es un fluido corporal, va a aumentar los casos de reflujo gastroesofágico y los casos de alteraciones intestinales. Para a psicoloxía é unha forma de regresión que pode enmascarar problemas máis profundos que precisan unha abordaxe profesional. Baiona viaxa esta fin de semana 500 anos atrás para celebrar unha das festas grandes de Galicia. Sí, a arribada Festa de Interés Internacional dende 2015 alcanza este ano a súa edición número 30. Ana Carpintero.
Día solleiro para conmemorar que hai 533 anos este era o primeiro porto do vello continente en coñecer a existencia de América. Hai mercado medieval, exhibicións, obradoiros para nenos, como novidade, un elefante xigante mecánico, pero sen espectáculos de cetrería pola gripe aviaria. No acto institucional, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, puxo Baiona e a Arribada como exemplo do turismo polo que aposta Galicia, sostible e desestacionalizado. O éxito da Arribada, din os baioneses, é que combina historia, cultura, diversión, economía, gastronomía e irmandade entre povos e continentes. Es Europa, es América. El espíritu de los dos continentes vuela en Baiona el reencuentro entre dos mundos. Primeira cita turística a unha das vilas máis visitadas de Galicia, que ademais este ano celebra o 10º aniversario da declaración oficial do Camiño Portugués da Costa. Alfonso Rueda augura boas cifras pro sector este ano. Aquí no sobra nadie. Los que están diciendo que ya hay demasiados turistas en Galicia son los mismos que niegan la historia y son los mismos que solo les valen sus verdades. Este turismo que viene a Galicia y que viene a Baiona cada vez más expandido, cada vez más desestacionalizado y cada vez más sostenible. Este es el turismo del futuro. Mentres, en Baiona queda unha fin de semana por diante de festa. E Galicia será un dos lugares privilexiados, se o tempo acompaña, claro, para observar con plenitude a eclipse solar que se producirá o vindeiro 12 de agosto. E para disfrutalo con seguridade e coñecemento, a Xunta desenvolve unha serie de actividades divulgativas. A primeira, hoxe en Vigo, nos estivemos ali. O Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas como destino Starlight consolidado será un deses espazos únicos en que se vai poder disfrutar do eclipse solar. A súa sede na zona bella de Vigo acolle unha xornada dirixida a guías, monitores, profesionais e afeccionados á astronomía co fin de obter o máximo proveito do fenómeno e, sobre todo, con seguridade. Sí, temos astrónomos aquí explicando que hai un eclipse, as fases dun astrónomo, como poden ver incluso zonas moi boas para ver o eclipse, en que zonas, como hai que usar as gafas de verdad, as gafas que están homologadas. O consello máis básico é non ver directamente o sol. Compre empregar gafas especiais homologadas que hai que poñer e quitar vendo para o chan. Hai risco de que a radiación dane a retina se non se toman estas medidas. Facer que a xente teña coñecemento e transmita ese coñecemento a súa familia, a xente que vai a ver, porque moitas veces os nenos ponse a ver sin protección ou cousas por o estilo, non? É moi importante que a xente tome conciencia. Hai máis dun século que en Galicia non se disfruta da posibilidade de contemplar ao 100% un eclipse solar total. Agárdase unha importante afluencia de visitantes aos que dende a Xunta se pide cuidado co medio natural. Ese día temos que disfrutalo. Estamos abertos a que veña todo o mundo que queira facelo. Temos que protexer os nosos ollos, pero temos que protexer tamén os nosos espazos naturais. Ao longo dos vindeiros meses repetiránse máis accións divulgativas sobre este fenómeno natural, o que probablemente só asistiremos unha soa vez na vida. Veña, e aparte dese plan, tomen nota agora deste outro que é irresistible para os amantes do queixo. Se queren gozar desa textura cremosa, ese sabor suave e lixeira acidez, o seu sitio está hoxe onde? En Arzúa, claro, porque ali vive en Arestora un dos seus eventos gastronómicos máis emblemáticos. Unha festa con 51 anos de historia e concertos gratuitos. Andrea Otero, tiveches tempo de saborear algo? Pois sí que tivemos tempo xa de catalo, porque esta fin de semana aquí en Arzúa o protagonista é, como dicides, ese queixo de denominación de orixe Arzúa Ulloa, que xa celebra a súa 51 edición. Ollo a ese dato, como estades vendo agora mesmo en directo neste recinto feiral, leva toda a mañá cheo de xente degustando os produtos, sobre todo o queixo, pero tamén temos marmelo, temos embutidos, temos mel, temos rosquillas, temos un pouquiño de todo por parte deses expositores que están esta fin de semana aquí en Arzúa. E non só iso, porque a programación cultural tamén se completa con moitos concertos de balde por parte do Concello. Por exemplo, esta noite temos o grupo Indie Dorian ou tamén Cool Nenas. Polo tanto, para este fin de semana temos aquí en Arzúa unha programación moi familiar, pero tamén enfocada á xente nova.
esperemos ser un bo día. Teremos varios produtos, temos queixo semicurado, son os 2 de vaca, despois temos tamén un máis curado, con un sabor un pouquiño máis intenso, e a verdad que están tendo moi boa acollida calquera dos dous. Si moita xente ven preguntando pola Arzúa Ulloa, inda que, bueno, hai moita variedade e non solamente de Galicia, o sea que un pouco a probar outros produtos. Primeira vez que vimos desde Pontareas, está moi ben, a verdad que está moi ben, hai demasiados quesos e non se poden probar todos. Hombre, sí, pero eso se ven, además o día favorece, entonces sempre se compra algo. En outros asuntos, o Vaticano está a restaurar o xuízo universal de Miguel Anxo. Trátase dunha intervención extraordinaria que pretende devolver a riqueza orixinal da obra feita no século XVI. En Roma está Javier Romero. Sí, a idea é rematar os traballos de restauración antes da Semana Santa para permitir aos miles de turistas que venían ata aquí ata Roma durante esas datas contemplar esta obra en todo o seu esplendor, restaurada. E ademais os museos vaticanos tamén sinalaron que ao longo destas semanas a Capilla Sixtina non pechará as portas ao público, todos poderán vir ata aquí, anda que a obra do xuízo universal está con eses andamios dentro dos cais están os traballadores limpando a suciedade acumulada ao longo destes últimos 30 anos. E hoxe cúmprense 45 anos do pasamento de Álvaro Cunqueiro, un dos escritores galegos máis universais, sen dúbida ninguna. Coincidindo co seu aniversario, dende hai unha década, faise entrega do premio Cunqueiriano de Honra, que neste 2026 recaeu no crítico literario e investigador Luis Alonso Girgado. O xurado destacou a súa traxectoria e o seu fondo coñecemento da figura de Cunqueiro, un día de celebracións que arrancaba diante a tumba do escritor cunha ofrenda floral. Ferver as súas cámaras porque van... Esta noite entreganse en Barcelona os premios do cine español, os Goya. Seguindo de preto todos os preparativos dunha gala que podería ter marcado acento galego está a nosa compañeira Sabela Romar. Parte importante da noite, pasar polo fotocol de la alfombra vermella, pero o capital, dende logo, será, sen dúbida, o momento no que se entreguen os galardóns, máis de 100 estatuillas do cabezón do Goya, que pesa máis de 3 kilos, este é máis grande, está para a foto, pero ollo, porque hai unha representación galega esta noite moi importante, Sirat, de Oliver Laxe, unha das favoritas, ten 11 nominacións. Os 80 metros da alfombra vermella dos premios Goya xa están preparados para a gala desta noite. 600 persoas levan meses traballando na organización. O responsable de coordinar o que sucede na alfombra é o galego Piti Alonso. Quizás señal la alfombra roja más importante de España, prácticamente. Entonces, bueno, pues aquí hay 200 y pico medios acreditados solamente en esta zona, luego tenemos una sala donde hay prensa escrita, tenemos una sala de radios, y bueno, pues hay que ir pasando por todas las partes y atendiendo a todo el mundo, básicamente. Os nominados entran por aquí e fan todo o recorrido. A alfombra vermella daralle paso aos premios. Entre as grandes favoritas da noite, con 11 nominacións, está Sirá, do director Oliver Laxe, que ten como principal competidora Os Domingos, da Lauda Ruiz de Azúa, con 13 nominacións. No apartado actoral tamén hai protagonismo galego. Tamar Novas opta o premio a mellor actor de reparto por Rondallas e Miriam Gallego o de mellor actriz tamén de reparto polo seu papel en Romería. Penso que a que saia, pois, estupendo. Eu teño unha cousa de que non sea yo, porque me dá tanto pudor hablar. Sí, porque non me veo yo ducha ni graciosa, ni... Eu que fago de abandeirado en Rondallas, veño de abandeirado dos meus compañeiros, entón sinto esa responsabilidade tamén, non? De levar a peli con orgullo, porque o que dicía Miriam, son películas coas que tes unha afinidade no que conta, entón eso ilusiona moito. Entre as candidaturas galegas está tamén o filme Decorado do director Alberto Vázquez, finalista como mellor película de animación. Os premiados na gala do cinema español comezaremos a coñecelos a partir das 10 da noite.